Cústanos imaginar, entre outras cousas, por exemplo, volver a peseta, non? A utilizar esa moeda ou a ter que pasar fronteiras con pasaporte dentro de Europa. É que xa pasaron 4 décadas dende que España entrou na Unión, o 1 de xaneiro do ano 1986. Para os galegos foi un camiño non sempre doado, pero que mirando atrás a maioría parece que valeu a pena. Feliz Ano Novo! A galega apenas tiña 6 meses de vida e era a primeira vez que facía unha gala de Aninovo. Felicitábanos o ano daquela presidente da Xunta, Xerardo Fernández Albor. O porvir está da nosa banda. O porvir tiña nome propio, Comunidade Económica Europea. España entraba de cheo o 1 de xaneiro do 86 coa esperanza de enterrar definitivamente un pasado escuro. El futuro será nuestro si tenemos fe en la unidad. Tras a euforia, tocou ler a letra pequena. Tan só un ano despois, os tractores botábanse ás cidades. Se ha hecho un esfuerzo de ajuste. A PAC ditou unha reconversión profunda do agro galego. Pódennos facer unha fábrica e meternos a todos nela, porque o campo que veñan traballar eles. E o mesmo pasou coa pesca. Non están solamente gallegos e vascos. E se por un lado se recortaba, polo outro recibíase. Nestes 40 anos España modernizouse con máis de 185.000 millóns de euros de fondos europeos. A economía abriuse ao mercado común e o Tratado de Maastricht levantou as fronteiras. La moneda europea se denominará euro. E anunciaron o euro. Deronnos uns anos para facernos a idea. Vai a mí moi mal. Así o noso país perde toda a súa identidade. Pero non foi para tanto cando chegou no 2002. Renden menos, pero ímonos arreglando con son. Hoxe xa ninguén imagina ter que cambiar de moeda nin tantos outros xestos que coa unión conseguimos superar. Pois iso que vivimos en España no ano 2020, o do cambio da moneda, víveno hoxe en Bulgaria, que dende onte cambia a moeda nacional, a leva polo euro. Con esta incorporación somos xa 21 países coa moeda común europea. Ademais, desde xa, Chipre asume a presidencia do Consello da Unión Europea. No segundo semestre do ano vai tocar a quenda a Irlanda.